Dicía o poeta e xornalista Daniel Salgado hai uns días, o día do pasamento de Darío Xoán Cabana, que unha das publicacións últimas de Darío é o prólogo, meu libro de poemas, Calado Testamento, e que ao definir a miña concepción poética do galego, tal vez, tamén falaba da súa propia. Dicía: un galego recio que soa con música de órgano litúrxico, co andar pausado e maxestoso que lle acai a seriedade e a nobreza da materia. Estou falando, dicía, escribía Darío, case como Dante, pero que hai días que un se pon antigo sen remedio. Leo un primeiro poema que se titula Viaxe a cinza e que dedico polo que tiña de devoción a o irmán Darío Xoán Cabana. Un poema moi breve. Titúlase Viaxe a cinza, comento, e di: acontece que o silencio era a noite ardida da túa ollada branca, ou mai que morre por vivirnos, ou porta choída de horizonte no teu universo de labios. E cando te fuches, ficou un rostro en sal, ollando cara atrás, como a quen salva o xoguete máis querido de todo o incendio vertical da infancia. Último canto escuro. Esa sombra de amor que alí dormía para perderme no olvido, con que poder agora velará o tempo calandiño que retivo como un éxtase na alta luz curvada dese arco de paixón, de cantís abisais, extraños cazadores de soños e infinitos. Como unha voz dormida nas profundidades da boca, a alba cubre o seu inicio oscuro con presenza de astros e de fogos. E tras da alba, un soño. Tras do soño, unha luz. Tras da luz, un paraíso e un labirinto e unha saída á terra para a vida. Mais como copiando o ritmo dese pulso na beleza do corpo e o seu soño. E comezou a amarme amándose no besánico desexo de fuga e liberdade e regresos antigos a Nenice, que foi reino. E os perdidos recordos ardendo, últimos e escuros, severos e plácidos, atormentados e lentos. Do libro Calado Testamento. Ao poeta inmenso que é Daniel Salgado, grande renovador da poesía actual galega, do lado do silencio. Quixera eu ver o comezo dunha inmensa inundación de bágoas que non se choran e se quedan nos ollos inaugurando a tristeza. Quixera eu ver as tardes longas onde todo semella creado unicamente para que pasen os días. Ou que todo se fixo para un logo de asombros, para un despois desta fuga, deste camiño roto, desta idade para o espanto. Quixera eu ver que acontece na mudanza dos levadores sagrados dunha chuvia estragosa, no naufraxio terreal dun anxo sen respostas e na tormenta que ordena a súa furia, o seu sosego. A devastación da auga, desatada da terra, quixera eu ver que río de que vida enlaza en paz a dádiva e o rogo, os paxaros e as pedras, a captura e a presa, e as mans da escondida polos pálidos bosques e os afluentes da luz en diluvios de lúas e o corazón do medo sobre a pel das cousas. Quixera eu ver que sucede cando suceda a ausencia, se canto cabe mirar todo é presenza oculta, esa forma da chama nos infernos do fume, as cegueiras do clima para acender as nubes e o desmedido da ira dunha estación que comeza no choído desamor, no choído das escurísimas noites deste inverno innumerable aínda, para o silencio onde ninguén nos espera, onde ninguén nos chama, nin nos busca, onde sempre fai néboa e fai distancia.